Hola, somos Eder e Gael. Imos vos falar da Unión Deportiva Ourense. E a súa relación co galego. A Unión Deportiva Ourense naceu no ano 2014, o mesmo ano que a min. Eso foi despois de que desaparecera o Club Deportivo Ourense. Iste é o noso escudo da Unión Deportiva Ourense. Somos xogadores da base da Unión Deportiva Ourense. Eu xogo no Benxamín. Eu no Benxamín. Nos adestramos dous días a semana. E os nosos adestradores tamén falan galego. Calle, Gael! Aí, despecha! Moi bien! Vamos ao balón, que non tengo! Vamos ao balón! Bien, moi bien! A directiva, o corpo técnico e a maioría dos xogadores tamén falan galego. As redes sociais sempre en galego. Ise é o estadio onde xoga a Unión Deportiva Ourense. Aquí vimos animar cada domingo. E tamén aquí aprendemos cancións en galego. O equipo da cidade, orgullo sen igual, e sempre ao teu lado, ale, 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 Unión. Non somos afeccionados, somos xereiros.